Somos uns chavales do IES Carlos Casares e vamos contarvos o Coelliño Branco. Coñecedes o conto? Sí. Hai que dicir que non. Sí, non? Sí. Ben, por allí non o conocen, así que vamos contarvos. A ver. Érase unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu á casa, atopou a porta pechada e petou. Quen é? Son eu, o coelliño branco, que fun buscar coles á horta e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabresa e como non marches, sáltoche encima da cabeza. O coelliño foise dalí correndo á présa. Andando, andando, o coelliño atopou un can, un boi, e pediulle axuda. Ola, eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra cabralla que me salta encima e me esmagalla. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Mu! Dixo o boi mentres marchaba. O coelliño seguiu andando e atopou un can. Ola, eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra caburra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Buf, buf. Dixo o can mentres marchaba. O coelliño seguiu andando, andando, e atopou un galo. Ola, eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra cabraza que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Kikiriki! Dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguiu andando, cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver a casa. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: Que che pasa, coelliño branco? Que fun buscar coles á horta e cando volvín á casa para facer un caldiño, estaba a cabra cabrurra que me salta encima e me espaturra. Pois eu vou contigo, non lle teño medo a unha cabra caprina. E os dous volveron á casa do coelliño e petaron na porta. Aquí ninguén entra. Xa está a cabra cabresa que vos salta encima da cabeza se non marchades á présa. Pois eu son a formiga rabiga e como non abras fúroche a barriga. A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Ja, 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 ja. Entón, a formiga rabiga entrou polo burato da pechadura. Achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no mandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: Eu son a cabra cabresa, a esta casa non volvo porque non me interesa. A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño, comérono.